O Pleno da Deputación de Ourense aprobou esta mañá o segundo Plan de Igualdade da Institución Provincial para o período 2023-2026, no que se propoñen ata 35 accións distribuídas en 10 áreas de traballo, tendo en conta tres principios fundamentais: a perspectiva de xénero, a transversalidade e a atención á diversidade. Na sesión ordinaria correspondente ao mes de marzo e baixo a presidencia de Manuel Baltar, presentouse este novo documento que substitúe o primeiro plan aprobado en setembro de 2017. Entre os seus obxectivos figura consolidar o compromiso da Deputación coa igualdade de oportunidades entre homes e mulleres, eliminando as situacións non desexadas que detecte o Comité de Igualdade, integrando por representantes dos traballadores e da propia Deputación. Tamén se procura que o persoal e os cargos políticos se impliquen na posta en marcha das accións que axuden a erradicar as desigualdades, así como garantir un entorno de traballo libre de acoso laboral, sexual ou por razón de sexo. Logo de facer unha diagnose da situación, o plan sinala unha serie de conclusións. Entre elas, a ausencia de fenda salarial e a existencia de ata cinco medidas para facilitar a conciliación familiar. Teletraballo, flexibilidade horaria, reducción de xornada, permisos para atender a persoas dependentes e un protocolo contra o acoso sexual, que non obstante, compre difundir entre o persoal. Cítase tamén as máis de 20 accións formativas realizadas dende 2018 que incluíron módulos de igualdade, facendo recomendacións como a instalación de salas de lactancia ou a necesidade de ofrecer máis información sobre conciliación. As áreas de traballo nas que se aplicarán estas accións deseñadas son as de selección e contratación, promoción profesional e condicións de traballo, formación, comunicación, exercicio responsable dos dereitos da vida personal, familiar e laboral, a infrarrepresentación feminina, retribución, saúde laboral, prevención do acoso sexual e por razón de sexo e prevención e actuación contra a violencia de xénero.